Os comerciantes de Cangas non cesan na súa guerra contra os balóns de fútbol. Dende hai meses, os tendeiros de varias prazas veñen denunciando que os nenos da vila non respectan os seus negocios cando xogan a pelota. E máis, aseguran que os rapaces chegan a usar as portas das tendas como porterías. E non é algo novo, así non lo contaban xa hai tempo no termómetro. Estamos sufrindo balonazos nos nosos escaparates, o balón que nos entra para a nosa tenda, e o que estou traballando, centrada no meu ordenador, e que son golpes, pum, pum, pum. Entonces, eu o que quero é que os pais que entendan que nos teñen que respetar, que estamos traballando. Meses despois, os problemas persisten. Cos nenos de vacacións, o bo tempo e a chegada de veraneantes, as prazas están máis ateigadas ca nunca, e iso tamén inclúe os pequenos futbolistas. Por iso, e logo de moito debate, Concello e comerciantes chegaron a un consenso: colocar cartéis recordando que está prohibido xogar ao fútbol nas distintas prazas canguesas. E que sí, a ordenanza municipal da vila xa recollía esta prohibición, esquecida por moitos ata que comezaron os problemas. E ante a ameaza da policía local de chegar a requisar, se é necesario, os balóns dos rapaces, a polémica en Cangas está servida. Pois, Alba, estás precisamente nesa Praza da Discordia, non? Contanos. Sí, estamos na Praza da Discordia, na praza na que dende hai unhas semanas os nenos e nenas non poden xogar ao fútbol. Estamos con dúas nais para saber a súa opinión. Ana, que opinas ti de que se lle prohíba aos nenos xogar ao fútbol? Yo opino que no le puedes prohibir, o sea, lo que no puedes es estar tomando una cerveza y tu hijo ahí jugando al fútbol y pasar de él. O sea, tienes que controlarlo, tienes que ver que el niño esté jugando en condiciones y estar atenta de él. Ti o que me dicías antes era que nesta praza toda a vida xogaron ao fútbol, non? A ver, toda la vida, cuando se pusieron estos bares, la gente tiene aquí los niños y está jugando. A ver, que hay más sitios mejores para estar, sí, pero si te apetece tomar una cerveza aquí con unos amigos y tienes hijos, ¿qué haces? ¿Los llevas para el parque y no los controlas? Bueno, los tienes aquí, pero con educación. Si los niños tienen educación, pues no van a hacer nada. Un tiro que le puede ir a un cristal, pero bueno, que si los sabes controlar, pueden jugar perfectamente. Ti, Loli, o que dis é que hai sitios e sitios para levar aos nenos, non? Si, eu penso que temos varios campos de fútbol, aquí habilitaron outro sitio onde xa puxeron red, porque antes non había rede, entón tamén iban as pelotas aos bares. Esa non sei o bar, é as copas, é unha xente que pasa pola calle, tenho unha compañera que lle romperon o móvil cando tiña na man, entonces está o camarero ca bandesa, ti imagínate que ora tira a bandesa, que un rapaz se corte, ao final a quen lle van a denunciar, ainda por riba os pais son os que van a denunciar porque o rapaz cortouse, entonces contra un rapaz dicindo non tires forte, non son rapaces, entonces unha pelota de fútbol, hai escaparates, entonces hai en Cangas, a parte do paseo, fixeron aquí cerca de outro bar unha cancha ahora con rede, e bueno, está aí ao lado, tamén hai sitios para estar. Se ti o rapaz dices, pois mira, ahora xa xogamos, ahora tens que estar aí quieto ou xogar a outros xogos sin ser a pelota, sino que enseñan os xogos de antes, pero realmente hai outros xogos distintos. Sí que entendedes aos pais que din, claro, ahora os nenos non poden ni xogar ao fútbol. Por supuesto. Hay gente que non le molesta, los niños, está claro. Pero que hai sitios, o sea, aquí temos dous campos de fútbol, dous campos para xogar, o sea, digamos, é un pueblo que non hai onde inventar os rapaces, habilitaron aquí a fai pouco outro, entón realmente, vale, pois aquí nesta plaza non se pode xogar pelota, xogada a escondite, xogada a pita e xogada ao que dis morreo, o sea, hai xogos antigos que lle poden enseñar os fillos. Pois moitas grazas ás dúas, Ana e Loli, esta opinión destas dúas nais, que sabedes, hai moita discordia por esta decisión de prohibir aos nenos xogar nesta praza de Cangas.